A carón do río Barbaña, probablemente o que maior número de agresións sofre en toda a provincia, con constantes verquidos. O BNG presentou dúas das medidas incluídas no seu programa, dous compromisos relacionados coa proactividade na defensa dos ríos. Elaborar e executar un plan de protección da paisaxe, non só das ribeiras do Miño, senón da paisaxe, do patrimonio arbóreo, do patrimonio acuífero de todo o concello, hoxe absolutamente abandonado, e demandar da Confederación Hidrográfica Miño-Sil o trato que Ourense merece. Nos vamos a demandar que haxa un plan de recuperación dos nosos ríos e ribeiras para intentar cambiar a actual situación de abandono e de darlle as espaldas ao río. A situación dos ríos de Ourense chegou a Bruselas hai uns meses da man da eurodeputada Ana Miranda e a plataforma Ríos Limpos. En outubro, Ourense acollerá unha asamblea de todas as plataformas galegas en defensa da auga. Queremos celebralo xa cun concelleiro do BNG e xa cunha persoa que poida ter responsabilidade no sentido de mudar as cousas. A Directiva Marco da Auga é de obrigado cumplimento ás administracións galegas, tanto locais como autonómica, e, polo tanto, aquí hai unha deixadez de funcións que chegou a Bruselas. E o importante é que agora Bruselas vai a investigar o asunto.